Atrás queda a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia anulando o plan urbanístico de parte do polígono de Barromeis que por un momento fixo perigar a súa continuidade. Un acordo entre Xunta e Concello de Barro permitiu a este último modificar o planeamento urbanístico do sector Oute da Curro para adaptalo á lei. Agora, co documento asinado esta mañá, dáse o paso definitivo para a oficialización do polígono. Houve unha sentencia que había uns defectos de forma que se están pactados, aprobados e mandados á Xunta e que, de feito, bueno, pois, o feito de hoxe de parcelación, se poida escribir esas parcelas por separado no registro de propiedade, pois é un paso máis en ese camiño. Espero que agora se genere un ambiente de confianza distinto ao que tuvemos hasta fai poucos meses. Aínda queda un largo camiño por recorrer nesta difícil etapa que nos queda de salir desta crisis, pero creo que precisamente con acuerdos como o doxe, que poñen en marcha que un polígono industrial se desarrolle e que un polígono industrial podamos entregarlo xa de maneira casi definitiva aos empresarios, pois eu creo que é a mellor maneira de traballar. Neste Sintres o parque conta con 5 empresas que, segundo explicou o titular da Deputación, xa están prácticamente instaladas e que en breve visitará xunto ao alcalde de Barro. Proxectos, eu penso que hai 2 ou 3 máis que están aí medio en trámites e que, bueno, que están pedindo unhas mandadas a medio ambiente, outras que non son licencias directas, outras información pública, pero sí que están en marcha. Louzán confía en que o polígono se converta nun motor de emprego para a provincia e un referente industrial para Galicia, pola súa situación estratéxica e a conexión con vías de alta capacidade.